imos falar agora dun tema que non sei a ti, Paula, pero a min preocúpame moito. A ver. Ti empregas ambientadores na casa? Pois sí, bastantes. Teño no salón, no baño imprescindible, no dormitorio, que me gustan os arrecendos. E cada vez a xente se utiliza máis. De feito, algunha vez entras nalgúna casa que abre a porta e che ven así, pois xa un cheiro demasiado forte. Por moito ollo, porque algúns destes ambientadores contaminan o aire das nosas casas como unha estufa de gas. Isto a min tenme tolo de todo. Eu preciso que alguén me explique como temos que empregar os ambientadores sen correr riscos. E quen mellor para facelo que o noso compañeiro Emilio Guillín, que xa nos acompaña aquí no platón. Moi boas tardes, compañeiro, como estás? O de experto así en vos olores, en vos resendos, como de Paula. Non esperaba menor de ti. En vos olores, Pois hoxe veño preparado. E a primeira pregunta é rápida, así é o primeiro toque. Que teño que facer para empregar os ambientadores na miña casa sen levar un susto, Emilio? Bueno, o primeiro e a clave é que poñamos un pouco ollo tamén nas casas naqueles que teñen algún tipo de combustión. Íamos dar recomendacións, non tanto que non nos usemos, vai haber algunhas excepcións, como que sexamos un pouco cautas con eses. Por exemplo, aqueles que exixen algún tipo de combustión, como pode ser candeas ou algunhas destas variñas de incenso, con eses temos que ter un pouco máis de cautela. Pero, sobre todo, hai 4 claves, só 4, que dá a Organización de Consumidores e Usuarios para sermos un pouco máis sensatos e sensatas no uso deses ambientadores. Por exemplo, usalos en lugares con ventilación. Pois gustanos o recendo, como xa recoñecía agora mesmo Paula, pero, bueno, que sexa un lugar que tamén teña algún tipo de ventilación, ventás, portas, que corra un pouco o aire, tamén a estes efectos. Que se ventile a cousa. Que se ventile e que circule. Se o podemos facer previamente a exposición dese ambientador, da natureza que sexa, moito mellor. Para que non se acumule, claro, aí a presenza no ambiente. O mesmo non se facemos cargue tamén, claro, porque ao final cárgase moito o ambiente e iso... Cando botamos algún tipo de insecticida, por exemplo, facemos iso, non? Que logo se ventile e nós, por exemplo, non estamos ali. Fagamos o mesmo cos ambientadores. Segundo, unha clave importante. A ver, menos e máis tamén no que se refire a ambientadores. Sí, miramos os dous para Paula. Eu non dixe nada, compañero. Merece o plano agora mesmo, aí está. Que me gustan os arrecendos, os olores. Pero elixamos un. Se xamos sensatos, eliximos un. Que collemos unha candea, non empreguemos ao mesmo tempo un ambientador, un vaporizador, por exemplo. Quedemos con un que xa nos arrecenda, que xa nos faga esa estancia moito máis tamén favorable a nivel arrecendístico, digamos así. Terceiro, non usalo se temos alerxia ou asma. Importante, dicíades algo, hai veces que entramos nalgúna estancia, pasan mesmo en tendas e demais, aínda que non teñamos ningún problema respiratorio, que nos bota para atrás, que está como moi cargado, moi forte. Pasan algúns coches tamén, facemos desde aquí un aviso tamén que tampouco abusemos nos automóviles diso. Pero nos pica o nariz. Sí, que nos dá. E se quedar non temos ningún problema respiratorio. Atención se o teñen asma ou alerxias, non está desaconsellado o uso de ambientadores. Importante esa clave. E agora sí que vamos contigo, Paula, tamén. Sí. Bueno, ti vas me entender. E bueno, ti tamén me entendes. Eu quedo caladinho. Pola parrulada tamén me vas a entender, porque embarazadas ou persoas que teñades cativas, nenos pequenos, ollo tamén, porque, bueno, tamén ten unhas partículas que non se aconsella, sobre todo porque son unhas nanopartículas que van directamente ao fondo do pulmón. Estamos dicindo son consellos, non desbotamos o uso de ambientadores. Pero ollo, sobre todo, persoas embarazadas e aqueles que teñan nenos a esa exposición. 4 consellos básicos. Tomamos boa nota, eu especialmente. Tamén saímos á rúa para preguntarlle aos galegos se empregan este tipo de ambientadores, se son máis do arrecendo amorodo, de vainilla, se se utilizan na casa, no coche, e isto foi o que nos contaron. Vamos facer unha preguntiña sobre ambientadores. Hola. Vostede utiliza moitos ambientadores no fogar? Sí, gústanme. Moito? Bastante, a verdade que bastante. Un pouco que limpien como el aroma a perro mojado, sobre todo. Sí, claro. Non me gusta alterar o ambiente así. No utilizo ambientadores. No. ¿No? No. ¿De qué tipo? Incienso. Tenemos velas perfumadas. De los que se echan en spray y los que se ponen y emiten el aroma con bolitas y cosas así. Paus e velas temos. De los de palitos. Que se aprieta, chis, chis. De chis. De la varilla. Basta para dejar así en el baño. ¿Qué aroma? A mí me gusta de vainilla y como olores más tropicales. Olor a botello, de la zona. Y sí, lavanda es bueno. A mí me gusta ese que pone como olor a ropa limpia, que no sé muy bien qué olor es, pero huele muy bien. Y de limón, de varios. También lavanda y pino. A mí cítricos, sin duda alguna. Pois un do Mercadona que pon ropa limpia. O de lavanda, olor a lavanda.
Son olores bastante suaves e frescos e gustame bastante. Que sitio da casa os utilizades? No salón e nos baños. Suelo utilizalos na entrada da casa, no salón e en algunha habitación. En varios sitios, onde vemos que hai máis necesidade. Pois no hall, na entrada da casa, no baño. Yo lo uso justo para el baño, no lo uso en la casa, Mirades algo das velas para saber si son naturais, si son tóxicas ou non lle mirades nada? Se oí que soltaban partículas que podían ser cancerígenas e un montón de cosas, sí. Ignoro, pero penso que pode ser. Que pode ser que? Sí, algo químico. No, Huele bien e ya está, é o único que miro. Estes perfumes dos ambientadores poden ser bons para a saúde? Eu penso que moi bons non poden ser. Los naturales sí, los otros no. Polo tema dos gases que liberan, pero bueno, a ver, hoxe en día é que non hai nada bo. Sí, lo miramos. Que lle mirades? Bueno, por los porcentajes que tiene de cada producto. Pois non, a verdade é que non miramos esos componentes, non. Hombre, sí, habría que pensarlo, evidentemente, habría que mirarlo. Pode dicir que podían ser perjudicales, pero non sei hasta que extremo, claro. Din que pode contaminar o mesmo cunha estufa de gas no fogar. Sí, pode ser. No, pues descoñecí ese dato. Pues non teña ni idea. Pues no tenía ni idea, pero me acabo de enterar, mira por dónde. Pues bastante crítico, é verdade, porque ao final eso todo o día na casa. Sí. Yo creo que todo es malo o bueno, depende de la valoración de la gente. Menos, ser menos. Ai, os arrecendos como nos prestan, pero queremos falar de arrecendos máis naturais, menos químicos, así que, por favor, danos as claves, Emilio, de facer uns arrecendos, uns ambientadores así para casa naturais. Despois do que dixen, sobre todo a ti, tamén a Adri, pero xa che viñeron ganas como, bueno, pois danos unha recomendación que sexa un pouco máis xeitosa, máis natural, máis apetecible tamén, máis que teñamos a man. Pois atención, unha delas, un micado de limón. Micado, bueno, veñen o nome por estes pauciños que realmente son como os das brochetas que temos, venos por aí. Bueno, pois imos facer con elas un ambientador. Por unha banda temos... Pero iso non se come, non, Emilio? É de formación profesional. Pero... Non, efectivamente, nin se emprega ni algún tipo de bebida a estas horas da tarde, refrescante. Ten fame o rapaz, xa. Pero non foches os xoves. Sí, perdón por interrumpir. A ver, volvemos. Se cadro ao final isto comemos a todos. Espera, que se me ven outra idea agora. Ven outra idea, os micados. Imos facer iso, un ambientador de limón. Temos limón por unha banda, temos auga, temos agua oxigenada, que realmente é a clave de todo isto. Temos unha esencia tamén que lle dá ainda máis forza, porque é esencia cítrica de limón, aquí está de la haber na casa, e logo xa, que xa lles encantou, o dos micados, non para comer, senón para facer, como dicimos, este ambientador. Por unha banda, temos este recipiente, xa o collemos en primeiro lugar, eu xa fixen previamente a clave que é a casca, a monda, como lle chamedes vos, chamadelle casca, monda, de limón. Arduas maneiras. Arduas maneiras. Mais súa recenda, de feito, moitas sobremesas, o que recomendan é non botar o zume de limón, senón... Senón a propia casca, efectivamente, a tona, ves, outra variante. Agora, importante, alcohol, dixen a teus avós asenada, alcohol de 96. 3/4 partes deste recipiente, 3/4 partes van dedicadas para ese alcohol que, insisto, aquí estamos a facer un ambientador, pero, como dicía Paula tamén agora, o vennos moi ben, nese caso ese sería zume de limón, por exemplo, para un inodoro. Eu hoxe veño con toda, xa veño co pack completo. Pensei que ia dicir para facer un chupito, dixen, acabouse. Tomanches literalmente o de comer e o de beber. Non é para isto. Vale, 3/4 partes de alcohol. De alcohol de 96 graus, un cuarto o que resta de auga e agora sí, no pouquiño que temos, e aquí é unha das claves tamén, temos esa esencia de limón, como dicimos, queremos que nos arresenda máis, que nos cheire máis, que nos cheire menos, bueno, pois botamos unhas gotiñas máis. Nos imos ter un poquiño de xeito, botamos como unhas 10, van ata aí. Que non hai a miseria, Emilio. Que non hai a miseria. De feito, xa che está chegando, non? Non che chega xa, xa chega. Sí. E agora cando, queridos meus, podíamos petiscar, pero non petiscamos, os micados. E xa se impregnan dese líquido, efectivamente, e xa vai... Aí o temos cunha clave, tú xa dixas se impregnan, pero que queremos que ainda se impregne máis. Dámoslo. Alerta spoiler non fai falta, mira, clink clan, xa está. Pois aquí temos xa un ambientador caseiro e moi saudable. Moi saudable, imos con outro. Este vamos facer dunha maneira un pouco máis sinxela, máis abreviada, para que o vexades. Temos unhas flores secas, poden ser de tomiño, poden ser de romeu, poden ser de lavanda. Neste caso eu teño estas, as que lles vou agregar
unha esencia para que lle dé un poquinho máis de potencia, neste caso é de Provenza, non? Unhas flores de Provenza, non? Temos para elexir ese olor, esa razón O que queiramos. Hai de feito algunhas, se temos que xa recendan moito, non nos faría falta botar xa estas 20 pingas de esencia que potencian, porque xa resenderían elas. Bueno, deixámolas 24 horas, que repousen. Se poden estar tapadas moito mellor. Que maceren aí. E xa pasadas esas 24 horas, fixemos gasto hoxe, unhas bolsiñas maravillosas. De tea. Mira isto po armario, por exemplo. Aí vai. É que viñanos perfecto para ambientar, por exemplo, un salón de estar, un baño, que o que dicías ti que tiñas esas ganas, todo xo atribúo a ti. Eu sei que a Adri tamén lle gustan os meus colores. Porque sou unha adicta aos arrecendos. E isto, queridas e queridos, pendurado do armario ali dunha das perchas, vai nos dar un arrecendo tamén natural, como dixetes aí un momento. Ala, para casa, Emilio, un millón de grazas por traernos estes consellos de ambientadores naturais e caseiros, e agardamos aquí no plató para que nos traer máis consellos. Cando que irades, vos decideme. Graciñas, compañeiro.